Na aula CEMIT de Carballedo xa teñen prevista unha nova actividade. Falarase das oportunidades de emprendemento no rural. Dentro do programa Miratí Carballedo terá lugar esta acción na que colabora o Servizo de Orientación Laboral da Agrupación de Concellos Carballedo e Chantada. Será o día 4 de xullo e está aberta a todos os cidadáns destes concellos, sobre todo aos desempregados ou veciños desexosos de emprender algún negocio. O obxectivo final é o de facer ver o rural como unha oportunidade de crecemento económico e poñer en valor o traballo de homes e mulleres que apostaron por este medio. Para iso utilizaránse as ferramentas tecnolóxicas. Entre os contidos da xornada están, por exemplo, as formas xurídicas de emprendemento, as alternativas para fixar poboación no rural, as técnicas para fomentar a creatividade e a motivación ou mesmo a visibilidade dos negocios a través das tecnoloxías da información e da comunicación. A sesión comezará ás 10 da mañá e estará impartida por Dani Dieguez, técnico da rede Eusumo. A aula CEMIT de Carballedo foi unha das 10 seleccionadas para participar no proxecto CEMIT Innova 2017.